Este grupo de mulleres está se formando en técnicas de venda e forma parte do Centro de Desempregadas de Ourense, que participan no programa integrado Impúlsate. Eu son xeñeira forestal, e nunca traballei deso, de traballei en diferentes sectores, pareceme unha boa experiencia pois, probar no comercio. Tive unha tenda online fai un par de anos, entón pois, aumentar a experiencia e o curso parece moi interesante, aparte ten prácticas, o que é bastante interesante. Comentábamos hoxe que agora xa vamos ás tendas e fixámonos en como nos atenden. Inda hoxe te vemos comentando algún atención que non é precisamente todo correcta, que debía ser despois que se en curso non se das conta destas cousas, a verdade. Trátase dun dos programas autonómicos específicos para mulleres que desenvolve FIMO co apoio da xunta. A diferencia pois, dos cursos de formación de desempregados ou de obradoiros, é que se trata dun programa individualizado, personalizado, donde se vai da man de, de cada alumno que, que se achega nos diferentes módulos, sobre todo enfocados a esa eh, a ver o currículum de cada, de cada persona de xeito individualizado, que carencias ten cada un, pois, pues, ao mellor en, en temas de, de formación, ao mellor en novas tecnologías, é eh, tratar de eh, incluso titorizalos a hora de eh, facer o seu currículum, de acompañalo eh, as empresas, de facer esas prácticas complementarias á formación que están recibindo, co que eh, a A inserción no mercado laboral creo que é moi completa. Importante é tamén o apoio á conciliación familiar. Hay algunhas das mulleres que teñen nenos menores de tres anos que o que facemos é buscarle pues, un sitio, en este caso unha escola infantil, para que podan deixar ali aos nenos mentre se les podan formarse e así encontrar que non sea un impedimento a hora de encontrar o traballo.